O BNG non apoia un proxecto destas características, que supón unha bomba ambiental no corazón de Galiza. Por iso imos iniciar unha ofensiva, pero unha ofensiva na defensa da terra, na defensa do Ulla, na defensa da Ría da Arousa e na defensa, en definitiva, deste país. Imos lanzar alegacións ao proxecto no período que hai aberto hasta o 17 de abril. Imos presentar mocións nos concellos, iniciativas neste Parlamento en canto inicia a actividade no Congreso, no Senado e tamén no Parlamento Europeo, porque esta bomba ambiental, aínda por riba, a empresa e o PP pretenden que se regue con cartos públicos que non van servir para poñer unha bomba ambiental no corazón do noso país. Imos iniciar unha campaña de información pública presentando alternativas, porque hai alternativas a esta rapiña e a este modelo colonial e depredador que pretende traer a Galiza o Partido Popular. Imos presentar propostas de dinamización económica e social da Ulloa, da terra de Melide e do Alto Ulla, a través da aposta, sí, nos recursos propios, no peche de ciclos produtivos e, sobre todo, de proxectos que xeren riqueza e postos de traballo, respetando o medio e respetando o territorio. Este país vale para algo máis que para cocer madeira de eucalipto. Estamos seguras, convencidas de que imos parar esta bomba ambiental. E vai no parar a xente. E sempre terá, e ten agora mesmo, esa xente deste país, o BNG do seu lado e ao seu servizo.